Xa está aberta a nova convocatoria de axudas do Plan de Emprego Local da Deputación da Coruña, que este ano destinará 7,2 millóns de euros para promover a contratación e realizar investimentos nas PEMEs, así como a sufragar as cotas da Seguridade Social dos autónomos. Volvemos a facilitar a contratación de persoal nas PEMEs da provincia da Coruña. Esa é unha das liñas. Outra das liñas é a colaboración, o apoio orzamentario e económico a aquelas iniciativas emprendedoras con domicilio social e fiscal na provincia da Coruña. E unha terceira liña que é a asunción de custes de cuotas de autónomos nos autónomos e autónomas da provincia da Coruña, con un orzamento que duplica o do ano anterior nesta última liña, dada a gran demanda que existeu na convocatoria do ano pasado. O PEL incrementa este ano a súa contía en case un 40% con respecto á pasada convocatoria e as axudas oscilarán entre os 1.200 e os 45.900 euros. Dada a difícil conxuntura económica, o obxectivo non é únicamente dinamizar e promover o emprendemento, senón axudar ao mantemento e fortalecemento das empresas existentes na provincia. Por tanto, é un instrumento favorecedor da socioeconomía da provincia da Coruña, da actividade, da xeración de emprego e, sobre todo, leva implícito a aposta deste goberno provincial para que ningunha idea emprendedora quede sin cobertura e que ningún emprendedor ou emprendedora desta provincia teña que iniciar o seu proxecto laboral ou vital máis alá das fronteiras da provincia da Coruña, máis alá das fronteiras de Galicia. O prazo de presentación de solicitudes permanecerá aberto ata 11 de maio e farase de xeito telemático a través da plataforma Subtel da Deputación. Este ano a Administración Provincial fixouse como prioridade a axilización dos trámites e a simplificación da documentación a presentar para que o pago aos solicitantes se realice o máis axiña posible, facendo coincidir os investimentos e contratacións co ano natural.